Bueno, estamos, non? Estamos todos e todas. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Benvidos á Casa do Fútbol Galego aquí en Vigo. Moitas grazas, antes de nada, por acompañarnos neste para nós día tan especial, para nós e para vos, porque isto ao final é a selección de todos, a selección do fútbol galego. Antes de nada, presentarvos, obviamente nos acompañan o presidente da Real Federación Galega de Fútbol, Rafael Louzán, o director deportivo Manu Fernández e o propio protagonista, non, o novo seleccionador galego absoluto Diego Martínez. Antes de nada, dicirvos iso, agradecervos de novo a vosa asistencia a este acto de presentación oficial. Hoxe a rinca era Diego Martínez, un día, como digo, moi especial para nós, e antes de nada xa lle deixo a palabra tamén ao presidente Rafael Louzán para que faga unha pequena valoración e a continuación xa está Diego a vosa disposición. Grazas. Bueno, pois nada, moi bons días e moitas gracias pola vosa presencia unha vez máis aquí. Gracias, como non, en primer lugar a Diego Martínez, porque hoxe está na súa ciudad e está na súa ciudad diante dun reto, eu creo que un reto bonito, ilusionante, concreto e que de alguna maneira, pois, a verdad que nos ten tamén ilusionados os que conformamos a familia do fútbol galego, non? Quero aproveitar tamén esta oportunidade, aparte do agradecemento personal a él, porque todo foron facilidades para que él asumira esta responsabilidade e agradecer a todos os que van a facer posible pois esta gran festa do fútbol galego, neste caso, pois nunha das catedrales que temos en Galicia do fútbol, que é Balaídos, non? Gracias, en este caso, a Real Cruz Celta por todas as súas boas maneiras para axudarnos en todo aquilo que sea, pois que este partido sea realmente o partido que toda, neste caso, a afición galega está esperando. Por lo tanto, a presidenta do Real Cruz Celta, a todo o equipo do Celta, miles gracias. Gracias tamén ao Concello de Vigo, que nos facilita esta instalación para a celebración deste partido, que vai ser un partido histórico e eu diría que memorable para o recordo e polo tanto, bueno, pois cumprindo algo do que moitos de vós pois levades demandando e pedindo, non? E polo tanto, gracias tamén á propia administración galega, a propia Xunta de Galicia, que tamén está a colaborar con nós e como non, a Televisión Pública de Galicia, que hoxe tamén nos acompaña e que vai ser, de alguna maneira, quen poida trasladar as imágenes deste gran partido a toda Galicia, pero tamén máis alá das nosas fronteiras, especialmente a Panamá, a través de 2 canales de televisión que van a poder ofrecer en directo este partido. Seguramente hai máis os patrocinadores que nos van a axudar e que iremos presentando ao longo deste percorrido, que chegará e culminará o día 31 de maio, que, por lo tanto, gracias a eles, non? Porque este é un partido feito con moito esforzo, con moito cariño e, sobre todo, con moita implicación galega. E dai que lle teña que agradecer especialmente, como digo, aos patrocinadores e aos sponsors, pois, a súa participación. E, finalmente, bueno, pois, pedir, como non pode ser de outra maneira, pois que a afición galega, que tanto nos ten trasladado a súa inquietud e as súas mostras de interés por a celebración deste partido, pois que acudan. Eu estou convencido que así vai a ser, acudan masivamente a esa festa do fútbol galego, quizás nun dos mellores momentos, desde o punto de vista deportivo, da historia do fútbol de Galicia, non? Tanto os que están aquí en Galicia, competindo ahora mismo en equipos como Real Cruz Celta, Real Club Deportivo da Coruña, etc., como os que están en España, e tamén, como non, acordarse, e seguramente o entrenador, que se a súa labor, se acordará dos que están alá máis fora das nosas fronteiras, máis alá das nosas fronteiras, non? Porque temos, como digo, un magnífico plantel onde
poder facer un gran equipo que, de alguna maneira, leve e sinta os colores de Galicia. E eu creo que, xa digo, non debo máis que reiterar o agradecemento moi especial á afición galega, aos medios de comunicación que tamén estades aí empuxando constantemente para levar a bo porto que haya esta festa, que ao mesmo tempo, reitero xa aquí, tamén culminará coa celebración dun partido da selección galega femenina, que está pendiente de concretarse por aspectos que houve que mover en agendas e en fechas, etc., e que a nosa idea inicial é que se celebre na cidade de Ourense, no remodelado estadio do Couto, e que en próximas semanas iremos concretando esa fecha de celebración para que poidan estar as mellores, que tamén temos un magnífico plantel, neste caso de xogadoras galegas, tanto en España como fora de España. E pola miña parte, creo que nada máis. Darlle a palabra xa, neste caso, a Diego, non? Sí, xa quedamos a disposición o novo seleccionador galego absoluto Diego Martínez para que lle traslade esas preguntas que consideredes. Agradezovos, aínda que nos coñecemos, que vos identifiquedes para que el tamén vos poña cara, vale? Porque seguramente saides tamén falar máis veces con el, polo tanto xa está a vosa disposición cando que irades, vale? Bueno, antes de comenzar, disculpar, se o meu galego non está un pouco oxidado, levo moitos anos fora da casa, teño que falar máis veces coa miña avoa para axilizar a fala. A vosa disposición para calquer pregunta. Boas, Diego, moito bravo para o desmarque. Quería preguntar por esa selección que tens que xuntar dentro duns días. Non sei se xa falaste con algúns xogadores, se sabes a disponibilidade deles, porque hai competición polo medio, hai proceso con moitas cousas, e non sei se xa fixetes os primeiros contactos con algúns xogadores. Bueno, o primeiro, evidentemente, hai que agradecer a todos os xogadores a predisposición de poder estar connosco. É verdad que a Irmandiña está de volta, pero os calendarios son os que son e as axendas, pois non vai ser fácil cuadrar non todas as competicións, pero falei con algúns xogadores, a predisposición é moi boa, todo o mundo quere participar desta festa ao fútbol galego, pero evidentemente hasta que se vaya acercando a fecha, a data do partido, non vamos a saber con que vamos a poder contar. O que sí estou convencido de que vamos a ter unha selección, vamos tentar facer unha convocatoria pois donde todos os galegos e as galegas se sentan representados e orgullosos. Eu creo que falar de nomes propios, principalmente porque toquemos madera, que todos os equipos consigan os seus obxectivos, que os xogadores cheguen ás mellores condicións, incluso aqueles que están en proceso de recuperación. Estamos esperanzados e optimistas de que algún poda incluso vir a convocatoria a xogar connosco, pero falar de nomes propios creo que sería unha temeridade, non? Máis que nada, para todos están disponibles, ou todos son susceptibles de ser seleccionados, non só do Celta, senón de calquer outro club de Galicia ou de fora de Galicia. Logo, pois, intentaremos facer ese encaixe que te garantizo que non é sinxelo. Pero é ilusionante, Eso sí que é verdad. Diego, recollendo as palabras do presidente Louzán, sí. Falaba de que estamos posiblemente na mellor xeración de futbolistas galegos. Que crees o mesmo? Sempre comparar momentos históricos, sempre podemos estar co eterno debate, non? Que era mellor Di Stéfano, Pelé, Messi, que isto é complicado, non? Que son atemporales, non? É dicir, ao final está claro que hai un talento xoven e un talento máis veterano, non? Como máis veterano como pode ser o de Iago, non? O Lucas, ou xogadores que están noutra fase da súa carreira, pois evidentemente unha realidade, non? Non só polo que digamos nós ou por nosa percepción, eu creo que tamén hai xogadores galegos en competicións importantes, en equipos de moitísimo nivel, eso por sí solo creo que te di moitas cousas. Pero evidentemente creo que é un momento, históricamente, un dos mellores momentos de talento galego no fútbol, non? Falaríamos de fútbol ficción, pero Iago Aspas, cando se presentou ao regreso de Irmandiña, falou de que esta selección podría competir coas mellores do mundo, estaría nese nivel. É fútbol ficción, pero esta selección na súa máxima
plenitude con todos podría estar na Eurocopa? A ver, somos unha selección con un adestramento vamos a xuntarnos para un adestramento para un partido, non? Non está claro que a ilusión, o optimismo, a expectación é maravilloso, e aparte creo que a felicidade, a ledicia, mellor dito, de vernos todos xuntos e poder xuntarnos para competir, para intentar dar unha boa versión do fútbol galego, eso está aí. Pero compararse máis con outras seleccións creo que é algo, como dixeches, fútbol ficción. O que non é ficción é unha realidade, que por exemplo, sacas o nome, non? Iago Aspas é un dos referentes do fútbol galego na historia, non os actualmente, non? Vai ser o Gallá poda ser pois o noso capitán e poda aquí na súa cidade, no seu estadio, pois capitanear a selección, ese é o noso desexo. E bueno, eso sí que non é ficción, eso é realidade, eso que queremos todos. A partir de aí, pois disfrutemos do momento, non? Para que compararnos con outras competicións? Eso non ten Diego Víctor López, para Galega Televisión de Galicia, dicías agora do Iago sempre que non vaya coa selección española, sempre que non vaya a Europa. Correcto, sí, incluso hai xogadores, non? Tamén hai Joselu, non? Hai moitos xogadores que bueno, que son susceptibles de ser convocados, evidentemente está aí. O que sí te podo garantizar, precisamente con Lucas Pérez, que tamén falei, a predisposición dos xogadores é máxima. É dicir, evidentemente nós queremos ser moi respetuosos cos clubes, porque creo que o máis importante é que os clubes consigan os seus obxectivos. Sabemos que un momento da tempada moi determinante. A min tócame estar sempre normalmente no outro lado, sei o difícil que é. Queremos ser moi respetuosos, pero tamén queremos tenderlle a man. Nos estamos abertos a disponibilidade que les teñan de poder cooperar, colaborar, e eso sí o podo garantizar, que todos eles teñen unhas gañas de vir e de aportar desde o lugar que lle toque, non? Eso, pois para min é moi importante, independentemente de que logo veñan convocados X xogadores ou xoguen uns ou outros non podan vir, porque tamén é verdad que hai xogadores que non van a poder vir porque aunque lles gustaría estar aquí, non? Para ti personalmente, non sei, moitas veces falaches de adestrar en Galicia como cumplir un soño, isto que supón para ti na túa carreira, tendo en conta ademais os anteriores seleccionadores galegos que tiven? O primeiro é un honor, non? Un honor e agradecer a confianza á Federación por esta posibilidade, non? De poder pertenecer a este evento que bueno, que fai 8 anos que non se xunta, é un tremendo honor para min, non? Logo, evidentemente, son vigués, nacín aquí, esta miña casa, levo moitos anos fora, o destino do fútbol nunca sabes. O que sí que vou disfrutar deste momento, non? Porque ao final as circunstancias non as elixe un, logo o fútbol, o destino, as nosas carreiras, pois a vontade e a oportunidade moitas veces non coinciden, non encaixan, outras veces, como neste caso, sí, disfrutar o momento e sobre todo pois para os familiares, para os amigos, para a xente que está sempre na distancia, pois poder compartir un rato con eles, pois e máis nun evento tan especial, non? Porque ao final poder xuntarnos e poder bueno, pois participar de algo que ten que ser unha festa do fútbol galego, insisto nesto. Isto é unha festa do fútbol galego. Quería preguntarle ao presidente Luzán, a Irmandiña comentou a tradición a comezos do ano 2000, logo pasaron bastantes anos hasta que se xuntaron no 2016 en Riazor, pasaron agora 8 anos, son moitos anos. Este regreso a Irmandiña está para quedarse, sabiendo as dificultades que sempre xuntaran os futbolistas? A ver, é o noso interés, non? Pero eu creo que temos que valorar que o esforzo de verdad que temos que facer para levar a cabo un reto como este é tremendamente complicado. Por que? Bueno, pois ten varias aristas este asunto que son, en todo caso, pois a propia fecha na cual hai que celebrar este partido, que alguén, eu sei que se preguntou, oye, habrá equipos todavía en competición? É certo que habrá equipos en competición todavía,
pero claro, a fecha incluso a veces ben premeditada da posibilidade de contar, neste caso, de contar con un país e con unha selección que creo que neste momento é a 44 do mundo, o sea que, bueno, pues tamén nos gustaba, e sobre todo un país que tuvera unha vinculación incluso importante para con Galicia, e a verdad que a ten. Despois abrir un estadio e que ese estadio este en ese momento disponible, os xogadores pois que a maioría poidan estar disponibles e demais, e polo tanto, xa digo, son moi múltiples inconvenientes, non? Pero independentemente deso, se fai con cariño, a verdad que teño un equipo, desde o director deportivo e todo o que é propia directiva e equipo de traballadores e colaboradores da Federación Galega que están moi ilusionados, non? Cada cousa que facemos non é por dir, oye, vamos a sacar eso porque hai que sacarlo, non, non. Aquí hai un reto, é un reto moi bonito, é ilusionante, e se pode quedarse, evidentemente, pois para nós é unha satisfacción, non? Hai outras, como sabedes, especialmente as tres entidades históricas de España, que son País Vasco, Cataluña e Galicia, pois traballan tamén casi sempre nesta mesma dirección e, ao mesmo tempo, hai que tamén contar con recursos, non? Porque non olvidar que un partido destos requiere de moitos recursos económicos para leválo ao Porto, non? Pero, bueno, polo que podemos comprobar co testigo que saleu desde o momento en que se anuncia, a verdad que a implicación da afición galega é extraordinaria, non? E, polo tanto, bueno, pues eso, si realmente vai na línea do que aparentemente estamos vendo a través de medios de comunicación, especialmente a través voso e tamén das redes sociales e demais, pois ese ambiente nos vai a levar a que vayamos, que estemos traballando de maneira permanente en que cada ano, cada 2 anos, poidamos ter aquí a selección galega en plena forma, non? E aparte, pois eso, Diego está moi ilusionado, nós tamén, e polo tanto que sea un verdadeiro éxito. Víctor, decía que agora falaba da afección, da expectación que hai, é moi probable que vexamos un cheo de balaídos, e os aficionados preguntan como van poder facer para conseguir esas localidades, que é o seu proceso, cando podemos saber algo máis? Bueno, aí a verdad que para nós é moi bo contar coa colaboración inestimable, en este caso do Real Cruz Celta, non? Desde o momento en que estamos en contactos co Real Cruz Celta, todo foron facilidades e todo vai ir a través desa canle, non? A través da propia canle que se fai habitualmente para un partido do Real Cruz Celta. Por lo tanto, que sepan todos que van a ter as máximas garantías para poder estar aí en Balaídos con precios moi populares, porque entendemos que esta é unha festa do fútbol e aquí nos, a Federación Galega, o único que ven é intentar que non teña pérdidas económicas este partido, sino todo que haya, en este caso, pois o equilibrio presupuestario necesario. Non buscamos ningún outro objetivo que non sea ese. Si se consigue, e que aínda que non se consiga, sabemos tamén que é un compromiso e, por lo tanto, habrá que asumir pois os gastos que lo conleve, se non fose así. Pero estamos traballando para elo, creo que vamos na boa dirección. Como digo, todo o mundo vai a poder acceder á propia canle que ten habitualmente o Real Cruz Celta para poder acceder a esa adquisición desa entrada, e, polo tanto, o que queremos é incluso traballar durante esa mesma tarde para que poder ter xa que temos un espacio diante do propio estadio, pois para que ese mesmo día pois poder ter un gran ambiente aquí en torno de Balaídos, non? Por iso digo que vai ser todo a través de Real Cruz Celta e das plataformas que tamén temos habilitadas para este gran partido. Alberto. Permíteme, gran tema, pidoche perdón, permítame atraco, pero se estamos falando de talento galego, ti como vigués, como adestrador, que pensas da aposta do Celta por Claudio Giraldez e como ves o técnico por liñas destes primeiros partidos co Celta? Pois a verdade é que Claudio Giraldez creo que é un adestrador xove, moi capacitado e que leva traballando moi ben durante tempo para poder ter esa oportunidade. Creo que colleu o equipo nun momento difícil, está sacando adelante o equipo con bo rendemento, con bons partidos, e o máis importante de todo isto é que a afición e o equipo estén da mau, non? Por non centrarnos solo no Celta, creo que tanto Deportivo, Racing de Ferrol, se pode estender, non? Tamén esa, entre comillas, comunión, non? Que hai ahora mismo nos equipos coa afición, adestrador, xogadores.
E deso eu alegrome moito, non? Porque ao final todos os adestradores o que queremos é que as cousas vayan ben, e que se consigan os obxectivos, e tamén que haya esa sintonía, non? E creo que os equipos galegos ahora mismo máis representativos no fútbol profesional, pois creo que é un gran exemplo, non? Eu a verdad que alegrome moito porque creo que é bueno, non? A verdad que para todos os adestradores españois tamén estar fora de España, están con bons resultados, con bons rendementos. Creo que a reputación do adestrador ahora mesmo moi en España é moi, non sei como calificala, non? Pero evidentemente está no top. Algo máis? No? Pois nada, damos por pechada a rolda de prensa. Moitas grazas por asistir e boa fin de semana. Ok, gracias.